aquí hai outra tarxeta. Será a garantía do móvil, non? Non. Vale por un televisor para asma. Como? A ver. Un televisor con pantalla de plasma. Carallo, entregas este vale e levancho a casa. Me cago na sarandena. Imaginas ver os partidos nun aparello deses? Mi madriña, o alcalde debe de estar forrado, Isto non o paga o alcalde, home. Ai non. E de onde saen os cartos para tanto gasto, Sacarrancha? Pois das arcas municipais. Que alivio. Por un momento pensei que xa o pagaban cos meus cartos. É o mesmo, as arcas municipais énchense cos impostos dos veciños. Me cago no mundo, pero como me poden facer iso? Para iso son un cidadán honrado, respetuoso coa lei, que paga religiosamente os seus impostos. Para iso é que, xefe? Pero que sexa, Lurpia, veña. Esta caixa queda confiscada en nome do pobo. Que pasa, Miriño? Todo o que hai aquí dentro está pagado cos meus cartos. Sí, señor. E polo tanto é meu. Miro, devolve a caixa a tua nai. Se o Concello está para darlle a cada un o que lle apetece, eu quero que me regalen un balón de pescar e unha cana de fútbol. Será ao revés. Que me dean primeiro o que lles pete. A ver, ser razoable. É normal que o Concello coide dos vellos. Algúnha vantaxe tiñan que ter. Despois de pasar a vida traballando. Ninguén te mandou, burra. Ademais, os regalos non os pagas ao Concello. Si, seguro que hai xente capaz de colaborar con ese espolio. Pois sí, algunhas empresas, comercios, bares. E que lle dan a cambio? Un calendario? Non, unha carta de agradecemento do alcalde. Serán pailáns. Ata loguiño, Olimpia. Adeus, señora Carme, adeus. Oiches, collado, unha carta. Eses burros dan os cartos a cambio dunha carta do alcalde. Non será unha carta como esas con Lopendra? Pois sí, esta mesma. Lurpia, seguro que fas iso todos os anos sen consultarme. Non, home. Todos os meses. A escopeta! Onde vai a miña escopeta, cuñado? Acouga, Miro, acouga. Olimpia non é a única que colabora. Non importa, teño munición para levar por diante unha dúcia ou máis. Quero dicir que todo o mundo coida dos vellos. Que dis? Seguro? Claro, ata o banco no que eu traballo organiza todos os anos unha merenda. Iso non o esperaba eu. Gutiérrez apoiando unha causa tan nobre desinteresadamente. Muller, desinteresadamente, el levaos a merendarse. Despois, abren unha conta coa pensión, pois... O caso é que os vellos comen de violín. E algúns levan dentadura de reposto e todo. A ver se di lo mesmo cando sexas vello. Sí, pois a mí xa me tarda ser xubilado. Cobrar sen traballar, comer a conta doutros... Mais ou menos é o que fas agora, non, miñoca? Ti tranquilo, Antonciño. Vas ter unha xubilación espléndida. Ti crees? Sí. Voume ocupar persoalmente. Vasme facer arroz con leite cando sexa un xubilado? Non. Voume ocupar de que traballes agora. Veña, marchando pro banco. Vale. Canto máis cotices, mellor xubilación terás. Marcho agora mesmo, Ala. Hasta logo. Será Lacazán? As roupas dos homes xa están rematadas. Hoxe levo os traxes ao ensaio para que os provedes. Sí, pola tarde. Roi, ti non andarías coas miñas gravatas? Só ando no teu armario o martes de entroido, xa o sabes. Non sei, xuraría que me falta algunha. Eses traxes? Pois claro que parecen de época. Sobre todo as gravatas. Son como do ano da polca. Ata logo. Moi bonito, collendo a miña roupa sen dicirme nada. Estamos ensaiando. Os vellos non deben de enamorarse. Ti sempre dis que Castelao é un dos teus autores favoritos. Tamén digo que te tes que esforzar máis noutras cousas. E xa o fago. Sí, eu non vexo por aquí os libros de historia nin de economía. Esfórzame noutras cousas. En preparar os decorados, a publicidade. Diga? Sí, un momento. Papá, é para ti. Un tal Rodolfo Montealto. Sí, hola Rodolfo. Sí, botei un ollo. Veña, mañá ás 5 quedamos. Chao, chao. Papá, ese Rodolfo Montealto non será Rodolfo Montealto. Sí, claro. Pero iso é increíble. Iso é normal. O raro sería que Rodolfo Montealto fose a miña tía Leonor, por exemplo. Pero ese é un fotógrafo moi famoso. Xo sei. As súas fotos están en todas as revistas de moda. E de que o coñeces? Fomos compañeiros de bacharelato. De feito, ela máis eu organizamos a aula de fotografía do instituto. Agora é cliente meu por un asunto fiscal. Por fin faz algo interesante. Eu levo moitos casos fiscais. O interesante é que és amigo del. Mira, esta foto del. Ah, que mola. Non sei. Como non sabes? Faltache sensibilidade. Non creas. Eu son moi sensible cando me rouban as gravatas.
outra folga de estudantes. Estes rapaces por non traballar. Ai. Hola, Antón. Podesme facer un favor? Non. E logo? O que oíu, padre, non penso perdoarlle ningún recibo, nin levantarlle un embargo, nin concederlle un préstamo, nin enredarme nas súas manganchas. Só che pido que avises a Gutiérrez, home. Teño unha cita con el. De verdade. Ai, pero a xente que mal pensada, Eu non son deses que andan sempre pedindo e pedindo cartos. O que hai que oír. Tamén me vale se mos dan sen que os pida. Nada. Poñemos tamén gambas rebozadas. Sí. Non. Mellor croquetas, que manteñen moito e saen máis baratas. Adiante. Señor Gutiérrez. Un momento, Santos. Teno todo, Peláez. Sí, señor Gutiérrez. Empanada, pementos de padrón, olivas, patacas fritas de bolsa e croquetas de polo. Perfecto, con iso van que chutan. Que pasou, Santos? O padre Nicanor está o agardando no meu despacho. Xusto a tempo. Vou agora. E todo isto? Estades preparando a cea de Noiteboa? Non, a cea dos xubilados, que xa toca, Santos. Xa, pero eses lambóns non perdoan unha paparota. Santos! Como se atreve a falar así dos nosos maiores? Bueno, dicía no sentido cariñoso, señor Gutiérrez. Gracias ao traballo e ao esforzo desa xente, hoxe teño un yate de 30 metros, un chalé na praia, un Porsche. Só de pensalo embárgame a emoción. Como está o patio, Amigo Nicanor, que alegría velo. Bos días, señor Gutiérrez. Pois nada, viña falarlle da merenda dos xubilados. Todo en marcha. Vostede vai a preparando a lista de convidados pro sábado, porque teño en marcha unha merenda de 7 estalos. Non. É que eu quería avisalo de que non podemos ir. Non poden. Tan ocupados andan os xubilados. Non, home, non. É que xusto ese día os do Banco Internacional convídanos a unha fin de semana en Mallorca. Van ao bar Mallorca co Banco Internacional. Ai! O bar non, a illa de Mallorca, das Baleares. Creo que a caldeirada de lumbrigante que fan alá é boísima. Caldeirada de lumbrigante, claro. Descúlpeme un momentiño, padre. Como non? Que sí, Peláez, que sí, que os xubilados viven como marqueses. Ui, eu en canto poida pido prexubilación e a vivir do conto, que carallo. Peláez, acabaron as merendiñas, déame ese menú. Vais a ver ese cura do Grelo quen son. E a este que lle pasou agora? Pois que entrou en razón e decidiu acabar con tanto mimo e tanto gasto. Así, sen máis. O cura pasaríase de perichón, e Gutiérrez pechoulle a villa. Por fin este banco empeza a funcionar con seriedade. Non é a hora do café? Sí, pero antes haberá que xogar o tute a ver quen paga. Pois vai preparando todo. Eu xa sei quen vai pagar, Peláez. Gracias, tutor. Mónica, podrías meter unha empanada para iso das dúas? Si, home, si. E se queres levamos a casa e todo. Estaría ben, non? Terá morro co carelo este. E non vou polo teu despacho dicirche, es barreiro, faime un cocido e levamo a casa. Xa, pero ti tes un bar, Pereira. Teño un qué? Un establecemento de hostalería aberto ao público. Aproveitaste de que tes moitos estudos para enganar a xente xinxela como a min. Pero proba a enganar a lercha de Mónica, anda, proba. Non se preocupe, señor Barreiro. Unha empanada, xa lla sube a casa. Agradezo, xo. Ando con moito traballo e chegarei co tempo xusto para comer. Sacarranchas. Moito choia, Ai, se espera que me retiren os fillos, vou apañado. Home, tampouco levanta un mal camiño. Paula anda outra vez ás voltas co teatro. Agora van facer Os vellos non deben de namorarse. E mentres os libros arrombados debaixo da mesa. Exactamente. Paso todo o día guerreando con ela e nada, como a quen oi chover. E en vez de rifar, por que non proba a entendela? Queres que me meta a saltimbanqui? Non digo tanto, pero se vostede se mostra máis tolerante coas afeccións da súa filla, seguro que ela toma a carreira con máis interese. Non pretenderás que por riba lle dea ánimos. Pense, canto tempo leva loitando con ela por culpa do teatro? Ainda tiña pelo e todo. Resultados? Moitos. Dores de cabeza, desgustos, taquicardia. Cambie de estrategia. Máis animar e menos pelexar. Vou no pensar. Taloguiño. Xa me contará. Olimpia, hai que reservarlle unha empanada para Barreiro. Vale, unha de zaburiñas que lle